As demandas recollidas na moción que os nacionalistas levarán ao próximo pleno son froito das xuntanzas veciñais que se veñen de retomar co encontro desenvolvido na Boliña e que terán continuidade por todas as parroquias do municipio. Entre as principais necesidades deste núcleo, o BNG propón o deseño dun plan urbanístico que respete a idiosincrasia do lugar e o acondicionamento de elementos singulares como pontes e lavadoiros. A seguridade viaria e a mellora no servizo de recollida do lixo son outros dos puntos demandados polos nacionalistas. Que a carretera está pintada hasta a marxe de todo da estrada, co que non queda sitio para andar os peatóns. De feito, eu que veño cun carriño, tuve que estar buscando hueco para apartarme do coche porque non hai por onde andar. Eu creo que isto non é exemplo, dende BNG creemos que isto non é exemplo de seguridade viaria. Lamentablemente, isto non acontece só na Boliña, que tamén pasa en outros lugares do noso municipio. Puiden comprobar ainda a semana pasada que a carretera que vai, a estrada que vai dende o Cruz de Banqueiro hasta Triñás acontece exactamente o mismo, non hai por onde ir a pé. Entón, iso non nos parece un exemplo de seguridade viaria. En canto á mellora de recollida do servizo do lixo e de poñer en marcha o sistema de composteiros para o orgánico, pois é unhas das propostas que o BNG planteou e así o recolleu o Goberno para os orzamentos que se aprobaron o ano pasado. Xa hai máis de medio ano de que ese orzamento está aprobado e continúan sen poñerse en marcha ningunha desas medidas. Piden ademais que se proceda á finalización do paseo fluvial do río Breiro, así como a limpeza e acondicionamento do rego do Breiro. Por último, demandan unha serie de melloras nos accesos á área deportiva de Vistalegre. A área deportiva está aí arriba no monte e sería necesario poñerlle aparcadoiros e tamén conviña facerlle unha zona de acceso peonil. Está aí a poucos metros e existen xa camiños antigos que adaptándoos pois hasta servirían como sendas peonís e quedaría un circuito periurbán pois moi adecuado. E, por último, que se adoten as medidas precisas para limpar e acondicionar o rego do Breiro, eso que está detrás de vos, tamén a fonte de Berres e os camiños coñecidos como Cortiña do Can e Camiño do Rexedor.